Facenda reforza con 52 funcionarios o servizo de atención ao contribuinte na campaña da renda, dous máis que o ano pasado. A Asencia Tributaria de Galicia destina 246.000 euros para facilitar que os contribuintes galegos reciban a súa de asesoramento para facer a declaración da de renda. A Consellería de Facenda, a través da Asencia Tributaria de Galicia, reforza con 52 funcionarios o Servizo de Atención a Contribuintes Galegos durante a campaña da Renda 2018, dous máis que o pasado ano. A estes traballadores hai que sumarle outros seis funcionarios da Xunta de Galicia que están a desempeñar labores de coordinación. Sobre a base da experiencia adquirida en campañas anteriores, a Atriga está a colaborar coa Asencia Estatal de Administración Tributaria no desenvolvemento da campaña da Renda. Este ano destina 246.000 euros ás plataformas mixtas de apoio ao contribuinte. A través das plataformas situadas en dependencias da AEAT, nas sete grandes cidades galegas, os contribuintes reciben a súa de asesoramento para facer a declaración do IRPF e a súa presentación. Esta campaña de reforzo comezou o 14 de maio. Estará operativa a to un de suyo. Todos aqueles contribuintes que desexen acceder a este servizo teñen que solicitar a cita previa por teléfono ou internet na web da AET. O prazo para pedila remata o 28 de suño. No último exercicio, durante a campaña da Renda 2017, o persoal aportado pola atriga ás plataformas mistas de atención ao contribuinte permitiu atender 45.273 citas no proceso de elaboración a presentación da declaración do IRPF. No que se refire á renda, introducense nesta ocasión diversas novidades aprobadas na Lei de Medidas para o 2018, como son a deducción da cota íntegra autonómica do 15% das cantidades investidas na rehabilitación de bens inmobles situados en centros históricos, con límite de 9.000 euros. A dedución na cota íntegra do Imposto sobre a Renda de persoas físicas do 20% das cantidades investidas durante o exercicio na adquisición de capital social como consecuencia de acordos de constitución de sociedades ou de ampliación de capital en empresas agrarias e sociedades cooperativas agrarias ou de explotación comunitaria da terra. Completan as novidades neste apartado de deducción da cota íntegra autonómica por determinadas subvencións ou asudas obtidas a consecuencia dos danos causados polos incendios que se produciron en Galicia durante o mes de outubro do ano 2017 e as deduccións da cota íntegra autonómica para paliar os danos causados pola explosión de material pirotécnico que tivo lugar en Tui.